buscamos realmente ter unha universidade na que dentro de 10 anos nos gustaría ou estaríamos orgullosos de levar as nosas fillas e os nosos fillos, non? Unha universidade que sexa, que marque nos realmente no tanto no estudantado como no persoal que traballamos nela, pois ese espírito de pertenza que agora mesmo temos un pouco perdido e queremos realmente que sea unha universidade de fronteira, que sea unha universidade aberta á internacionalización e que estemos postos no mundo. Entre os programas que temos aí as dúas hai moitas diferencias, tamén é diferente os equipos. O meu equipo é un equipo ben coherente, moi legitimado, representa un pouco a pluralidade da universidade, dende logo non ten un marcado cariz político, non? Como si nos quere endorsar, e precisamente non lo quere endorsar alguén que leva un marcado cariz aspecto político, non? Leva, como ben sabemos, a volta detrás dela está ex-reitores, que eu non os teño. Nos nacemos das necesidades da universidade, consciente da universidade e para facer universidade, que non é a mesma situación.